Seguimos no falado hoxe na compañía de Pepe Arias, de Ana Peón e de Virgilio Costas. Pouco máis dun cuarto de hora de tertulia, así que tenemos que reducir asuntos a tratar, pero ímos falar dunha das protagonistas da semana de Esperanza Aguirre. Vaya semana que leva logo dese incidente que protagonizou hai uns días con axentes de mobilidade en plena Gran Vía. Hoxe volvía a falar desa cuestión logo da turné mediática que fixo tamén eh horas despois xa de acontecido ese ese feito. Bueno, hoxe dicía, recoñecía que que se equivocara, que fora un erro em eh, non falou mal dos axentes, cousa que se si fixo en días pasados, hoxe non, hoxe estivo máis prudente, pero si dixo que lle parecía desproporcionada toda a repercusión mediática que, que tibera eh, esta cuestión. Bueno, eu fago a vosa pregunta un pouco que, que, a lógica despois do acontecido. Rematan eh, as aspiracións políticas de Esperanza Aguirre, de ser, por exemplo, candidata a Alcaldía de Madrid, de Madrid logo deste, deste incidente, eh, sobre todo, eh, tan promocionado nas redes sociais. Pepe, ti que pensas? So candidata. no será? Eu pensaba que aspiraba algo máis. A algo máis. Máis por arriba. No? a ver, eu penso que o xestionou fatal, non? Quero dicir, non pode ser que unha persoa que cando deteñen a, a calquera manifestante pide, eh, xa, acepta xa que a versión da policía é, é a verídica, non? E non, bueno, todos temos presunción de inocencia, ela tamén, non? Eh, entón, nese sentido, pois, se verá o que, o que aconteceu co, co tema da moto, pero, bueno, supone que calquera fillo de, mez, de, de que vaya a un control, eh, tire unha moto ou roza unha moto dunha xente e tal, pois, esa noite o mellor durme en comisaría, non? onte eh, detiveron, por exemplo, en Compostela seis rapaces, non polo tema do, de solidarizarse co tema do cerco, non sei que vai acontecer, non, supoño que terán un xizo non, pero hoxe dormiron en comisaría, non? E o que non pode ser nun estado de dereito é que haxa dúas varas de Medín, unha para Esperanza Aguirre, para Iñaki Urdangarín e tal, e outra para xente que protesta, pa, neste caso, bueno, pois pues en solidaridade co tema dos, dos mariñeiros, non? Eu penso que ten que haber unha vara de medir para todos, e, e eu penso que en clave de, de estado, non existen alternativas e todo o que se está a facer é convertir en problemas de orde público cuestións de, de reivindicación social non e, e política. E nese sentido, penso que, que bueno, a nivel de, das aspiracións concretas de Esperanza Aguirre, penso que se quitou a careta non e vimos o que realmente o que realmente hai, hai detrás. Non? A ver, Virgilio, Virgilio, Ana, o que queira. Bueno, en fin, eu, eu creo que é a mesma sola se eh, califica, non? É primeiro as explicacións e eh, convertidas en acusacións, eh revela un, un talante pouco edificante para como ciudadana, eh moito máis como dirixente que foi de da comunidade, que foi presidente do Senado, xa se ministra de Educación e, e aspirante a moitas cousas, ademais de presidente do Partido Popular de Madrid, que o partido eh Que vai seguir sendo? máis eh eso, eso é o lamentable que que todavía non, has, eh, que non, que non presentará a dimisión o presidente do Partido Popular, non? porque, desde logo, non é exemplo de nada. E, desde logo, pues, pois, acusar de machistas os, Eh, os, os axentes eh, que participaron na, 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 operación de multa porque de, e, e con todo a trifulca que houve eu creo que e, bueno, falto lle acusar a Zapatero de, de montar unha ou a Rubalcaba de montar unha maniobra para desprestixiala menos mal que se si había dudas Eh, partes, algo parecido, mis, visto o apoio que lle brindaron os compañeros do partido, me eh, xa lle quedou claro de que nadie a iba a defender, non? Eu creo, xa o sea, que preguntaba sobre o seu futuro, eu creo que a sensación, eu creo que ela só sabe, non? Que cada día que pasa sabe que as súas aspiracións futuras, eh, se xa presidenta da comunidade, se xa alcaldesa ou se xa eh, candidata á presidencia do goberno de España, que todavía non dixo que non, eu creo que quedaron sepultada nun carril bus de, dunha calle de Madrid, non? eso sí que ela como é unha grande de España lo fixo a lo grande, non? En plena Gran Vía e para que se enterara o, toda o España, non? E, los los non o fixo con discreción, fixo para que se enterara toda España. E eu creo que eh, como ela se califica unha sexa xa pois eh, creo que o seu futuro político se acotiza moi abaixo, non? Ana, ti concordas? Yo, seo, eu, eh, creo que em, é moi difícil en política facer predicións a, a, longo plazo. Eu non, non me atrevo, porque, por exemplo, hai uns meses, pois, a Xose Blanco, eh, uh -huh. o exministro de Fomento, todo o mundo consideraba un cadáver político. Eh, tiñase a imaxen de, de Blanco eh, supostamente eh, recollendo un sobre de diñeiro porque, según mm, Dorribo, eh, o imputado citado no caso campeón, pois lle dera un sobre nunha gasolineira. E despois tamén eh, estivo imputado eh, por mediar, por falar con un alcalde dun pobo catalán para axilizar unha licencia un amigo seu. Finalmente este caso foi arquivado, pero realmente cando se produce, se producían un esos... Un empresario, un empresario a un empresario. Sí, que dice sí. sí. Eh, a un empresario amigo. Un empresario amigo, un empresario amigo, ven. Eh, pero cando se producía este debate realmente todo o mundo consideraba que era, vamos, que que non tiña futuro futuro político, por exemplo, despois dun batacazo electoral como que tuvo Rubalcaba nas selección xerais, pois pues, eh o lógico tamén parecería que en ese momento, ou sea xa que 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 é difícil hacer prediccións a longo plazo De todos os ítos, eu creo que Esperanza Aguirre cometeu un erro cometeu un erro evidentemente ou aparcaron e non debía e cometeu tamén un erro na forma de xestionar este asunto porque ela fala de que o tratamento foi desproporcionado, pero ela mesma se encargou de amplificálo porque foi ela a que foi falando por todas as no, no televisións de e radios para, para explicar a súa posición eu creo que... que Versións cambiantes tamén, favor, tamén. Eu, eu creo eso, que, que cometeu un error sí. e que despois na A xestión do tema tamén cometeu un error, Creo que que nestes casos o e xa falo tamén incluso desde un punto de vista profesional comunicacional, creo que o que procede é eh, pedir perdón, mm. estar calado e eh, esperar a que pase o temporal, non creo así, resumindo sintéticamente Non, é decir, pides perdón e despois eh, quedas calado ata que a, a un pouco a cousa, pero pero el ela non non actuou de deste de xeito. Eh, non sei se si influiu tamén o feito de que Esperanza é unha persoa que sempre traballou apoiada por equipos moi vos de, de, de asesores En eh, neste caso, pois o millor foi ela a que estaba soa en ese momento e a que xestionou nese primer momento o tema e por eso o fixo, digamos que con menos eh, inteligencia que, que a que se esperaría dela eh, de todos eh, los, eh, xa remato eh, como presidenta do PP de Madrid, pois pues, creo que toca pronto convocar un congreso, eh, e la mesma di que está en contra dos dedazos, o sea, que imagino que, cando Esperanza Aguirre convoque o congreso do Partido Popular en Madrid, pois pues, intentará que sexa un congreso máis aberto posible, o que no, que se poderán presentar moitos candidatos. Por certo que digo, porque temos 4 minutos, sí. non sei se quere decir algo máis, senón, no, no, eu creo que, rápido. Eu creo que Esperanza sí. se, deu, se deu conta de que eso de versos suelto está moi ben se está dentro do poema, si non. <laughs> no, xa non eres verso, nin, nin teis sentido, non? Bueno, temos, que, nada, catro minutinhos, pero dicía precisamente Esperanza Aguirre que lle parece moi ben, que fai moi ben Rajoy e non dicir quen será o cabeza de listado do PP para as europeas, eh, non sei se vos estáis de acordo ou non, en todo caso parece que o veremos nos vindeiros días, eh, pero por preguntarvos e por... Pedimos no, opinión moi rápida. Penso que, que existe un problema, non? Eh, vimos como Cáritas eh, denunciaba o tema da pobreza infantil, só eh, parece que aparecen máis nenos e nenos en Rumanía, 26% de paro, eh, desafiuzamentos e execucións inmobiliarias, máis de, de medio millón, e un corpo de, de, de pisos valeiros que lle corresponden aos bancos, bueno, pois de, de 800.000 pisos e un millón de, de pisos. Non? Eu supoño que diante dese, dese panorama, eh, Arias Cañete ou outra persoa preferirá resguardarse, non? Porque eu penso que vai a ser unha campaña moi complicada para o PP. Quero dicir, hai unha situación económica tan grave e estamos chegando a uns niveis eh, de, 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 de datos, non, cifras macroeconómicas, o 12,7% dos fogares non chegan a fin de mes, o 40% non pode asumir gastos imprevistos, o 21% da poboación está en risco de pobreza, non? Penso que son datos moi fortes, non? E claro, se é o programa electoral do PP para as europeas, eu penso, se fora Arias Cañeto, mellor prefería resguardarme e esperar un temporal millor e daquela, bueno, pois dar ese paso, non? Eu penso que eh, neste contexto eh, ningún non Non é estrategia do... de, Ra de Rajoy, entón? Non, penso que, que dentro deste contexto, claro, quero dicir, é unha patata quente, sobre todo para unha persoa que xa está ben situada dentro do Partido Popular, no goberno, e resguardado non de todas as críticas, porque estivo Gallardón co tema do aborto, de alguna maneira, le está pasando desapercibido. E eu penso que neste momento, pasar desapercibido no PP é o mellor que podes facer. A ver, Ana primeiro... Virgilio. Eu concordo con que Arias Cañete pase desapercibido. De feito, as enquisas que fai tanto o CIS como algúns medios de comunicación, todos eles, cando sae a relación dos ministros máis conhecidos e máis valorados, sae Arias Cañete, mesmo por diante de Soraya Saez de Santa María, que hubo unha época que era a primeira, o máis valorado era Escañete e Ana Pastor. Decir, as enquisas preguntan coñecemento e valoración, e valoración, eh, a valoración é respecto aos que din coñecelo. É eh, moi valorado, é eh, decir, que, que os cidadáns, desde logo, si creen que, que está facendo unha boa xestión como ministro. Máis valorado, pero como aprobado alto, eh? alto eh? non? Eh? Desde logo, os cidadáns non se, se pode pedir no? moito no. máis. <laughs> <en valorado, ríe> E desde logo, eh, que, ojalá o galarbert dir a ver, ojalá tú ves en seguro, cañete. Seguro que si, seguro que si. Sí, <laughs> sí. Eh, o sea que a min párceme unha estrategia acertada solo sobre todo eh, vendo o feito do nerviosa que está Elena Valenciana, Demán. eu creo que por tal como está descolocando a oposición, creo que está actuando con con inteligencia. Eh, respecto Breven. a esas dicen más veces, o que importa nunhas eleccións europeas é sobre todo o o programa e as alianzas que va a estar no Parlamento Europeo. Eh, o Partido Popular non ten ningún problema nesse tema porque forma parte da, da familia ideolóxica que é a maioritaria en Europa, que é a familia do Partido Popular Europeo. Problemas vimos aquí co co BNG que ten que que buscar alianzas alianza eh con Bildu eh cando, bueno, eh todo o mundo sabe que cal é a posición de Bildu, desde logo eu eh, xa xa por non falar de do terrorismo, por por exemplo no tema pesqueiro, pregúntome eu, se si hai un debate sobre o cerco, eh que vai a defenderse, a posición dos pescadores galegos ou dos pescadores vascos, porque ao final tampouco sabemos que programa leva bloque e Bildu, dices, eh, desde logo é eh, unha alianza, como claro, dille, instrumental, está claro instrumental. Que... Está eh, claro que va a facer o mesmo que o Pepe defende os, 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 os dos, se si tenes dos pescadores base. É fundamental, é un fundamental, é, é dicir. Claro. A ver que temos pouco non, tempo. A claro. ver logo, non, eu confío en Arias Cañete que además é un experto en pesca, é o segundo favorito então, eh, o teu favorito. Eh, eu, eu, eu creo que Mariano Rajoy que hasta lo que dixo el ainda non estaba encima do tema, a partir de hoxe xa podrá estar e sobre todo que eu creo que a recomendación que hay, fixo Esperanza Aguirre Xo ten claro, dicir, moito me teño que estar equivocando cando hasta os meus enemigos non os adversarios, senón os enemigos me apoian, non? Eu creo que xa debeu de tomar a medida e dicir, "Aquí te, hai que nombrar a candidato." Eh, bueno, eu creo que eh, o Partido Popular está seguindo a estrategia propia de do arriolismo, que é ese gurú que ten Rajoy de cabecera. Que... Marido de Celia Villalobos. Bueno, sí, o sea, <laughs> eu creo que eso non, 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 influye unha cousa na outra, non? E, e o que está claro é que, de, que menos campaña e tal. O resultado vai ser que o PP e o PSOE van a, a... un deles vai a ganar, non sei cales, agora mesmo xa teño dudas, porque un non ten candidato e o outro tampouco parece. Eres moi optimista. optimista. Non, eu, eu creo que un dos dous vai a ganar, Vai a ser máis votados. É, no logo, o máis votado. É dicir, e co próximo presidente da comisión un, europea. Un dos dous vai ser, máis votados, va ser. o máis votado, pero que acabaron, se coñecen 50% de abstención. No, Entre PP e no PSOE non teñen o 50% dos votos. Eu penso que non vai a gañar ningun dos dous. Eu creo que un dos dous vai a gañar, pero van a ter unha victoria pírrica porque vai, a ver, unha elevada abstención que máate que eh vaise imputar a eles iban van a baixar en votos e van a baixar en porcentaxe, non? E eu creo que, e sobre todo, van a subir outros partidos que non lle gustaría ver tan arriba, tanto pro PP como pro PSOE, caso de Izquierda Unida e caso de UPyD. E eu creo que están equivocándose de campaña, Pedro Arriola, que pasa por gurú, xa leva varias e, e, e campañas onde meteu a pata de maneira considerable. E iso... na campaña da Xerais, con resultados que houve, meteu a pata? No, eu, creo, eu creo que na campaña da Xerais, se non chega a participar a crisis económica e zapatero eh, que asestiu dos últimos anos, se hubiese equivocado igual. É que eu bueno, creo que ne, o mérito de ganar a selección será sobre todo de Mariano Rajoy e do seu equipo máis que de Arreola. Eu, no caso bueno. da selección, serais o, os resultados electorais tamén. Eu atribuas a, no, a Rajoy no, o equipo do Partido Popular e non a Arreola. Non hai tempo de, non hai tempo de preguntar a Pepe sí. eh, por Lidia Senra, que estará no Parlamento Europeo número 5 da lista que impulsa a Esquerda Unida, pero supoño que moi satisfeito non, hai moitas sí. expectativas. Este es, todos es, os problemas internos eh, en Anovados es que non dán da tempo eso, a falar, pero iso, o importante agora mesmo é que se abre este novo ese novo escenario e que vai a ser unha forza emerxente en grande medida por, por a política que está levando o Partido Popular e tamén pola incomparecencia dos, dos outros contrarios. Non? Vemos o PSDG sin iniciativa, e eu penso que o BNG se está equivocando co, co modelo de campaña e eu penso que nese sentido Lidia Senra vai a, a, defender os intereses populares da, da xente e vai a defender a, a cidadanía agredida frente ás políticas neoliberais da Troika. Non? Vai a entrar do ganchete non só con, con Izquierda Unida Federal, senón tamén con Alexis Chipras, non? O, o, dirigente da Sirisa, para ver se si, e, si conseguimos configurar unha internacional Nacional eh, dos oprimidos. Non? Es, ese, nese sentido é, eh, é positivo. E penso tamén que eh, é un perfil diferente, non sería moi complicado que nos, nos outros partidos, e meto tamén o BNG, unha persoa que non é afiliada nin a Esquerda Unida nin a Nova encabece unha candidatura, non unha persoa referencial que non ten o apoio en principio de ninguna das estructuras organizativas, pero que en cambio pode encabezar eh, a candidatura, é algo que non que non acontecía eh, nunca na, na política galega, e eu penso que nese sentido é moi positivo. A ver, a análise en clave galega. Muy breve. É que só é pasar que cando hai Esquerda Unida e Nova están os tan enfrentados que non pode ser nin de da Esquerda Unida Ni ningún de Nova porque están tan <laughs> en, Con esas posturas que hai que buscar alguén de fora, hai que buscar de, de fora. No, bueno, no hace, por eso no a mitad houve un grupo que bueno. que no, no, <risa> <risa> en pero quero decir Fodres, que a veces hai que hai que recurrir a alguén de Fodres. fora porque porque causa menos menos problemas. Yo eh, que eu penso que xente que que tiña problemas co coplanxesamento lidia tampouco era era unha solución bueno, en ese sentido eh, o, o eh, importante deste de acordo que conecta a cidadanía, non? Que é algo que eh tantos partidos dinásticos como BNG teñen ese problema. Eu bueno, penso que a alternativa galega de esquerdas en Europa, que parece que vai a ser o nome eh, final da coalición, si sí que vai a conseguir conectar pues, con esa cidadanía en vida, si que vai a ser un revulsivo contra a abstención e contra os, ah, os, os resultados, ¿no? os resultados tanto claro. en en España como tamén no conxunto da, da Unión Europea, porque eu quero insistir eso, que a política europea se fai eh en torno a grandes grupos eh, en Berlín agora o Parlamento Europeo agora o Parlamento Europeo ten máis, máis competencias bastantes sí. máis competencias Co sí. cal, segundos, que, eso, que o importante o máis importante é o programa que presentas e tamén as alianzas e a fortaleza que podas ter en Europa para defender as túas decisións e iso dá tamén formar parte dun grupo importante Virgilio, 30 segundos, que non teño máis sí, teño no, sí, o, sí. o presidente do, do Parlamento Europeo será alemán, non? Ese, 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 resultado xa sabemos, non? o, o, bueno, si sí. No, estás falando da Comisión Europea, que pode ser alemán ou luxemburgués. Se, no, eh... Juncker é de Luxemburgo. si sí. Bueno, te incluyes, incluyes, incluyes a Luxemburgo, lo anexionas a Alemania. Bueno, non temos tempo para máis, deixémolo aquí. Outro día falamos das eleccións en clave galega, estamos facendo prácticamente todos os días, así que volveremos... Eh na tertulia con, con esa cuestión Oxe, deixámoslo que non hai máis tempo Grazas aos tres, a Virgilio, a Ana e a Pepe Un placer tervos por aquí, como a sempre A todos, grazas por seguirnos Mañá deixamos aparcada a actualidade eh, política da que nos ocupamos a cotío para eh, abordar eh, as eleccións o reitorado da USC. Están a conosco representantes dos alumnos da universidade. Veremos pues, quelles que lles parecen as propostas que fan os dous reitorables Juan Viaño e Antonio López. Será a hora de sempre. Grazas a todos por acompañarnos un día máis. Viaqua, o coidado da auga, En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis a nosa responsabilidade e coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servicio.